Pero é que mete medo, Rocío, porque vos estades vendo agora mesmo a marca na súa casa, na ventana da súa casa, pero é que mirade por onde lle chega a ele, que é prácticamente a altura do peito. Se che colle aquí como estaban os teus cans, por exemplo, isto pode ser unha traxedia, Ramón. Que sí, menos mal que saquei os cans, senón non vexa, sempre que empeza a crecer xa saco os cans para casa, hai unha irmán miña e ali quedan os cans. Pero que medo tivestedes que pasar, tanto ti como os veciños, porque aquí vive tamén xente maior ao teu arredor. Sí, por aí vive xente ao redor, xente que comprou casa aí nova aínda, bueno, nova, comprou ahora casa e non vexas, tuve que avisarlle que sacaran os coches e todo porque eles non sabían, bueno. Claro, porque el xa sabía que lle chegou a auga á altura da porta, como nos dicía aquí ao principio do programa, a altura da porta, e entrou por aquí, por toda a casa, Ramón, e deixouche pois todo estragado, porque vemos agora que temos por aquí, pois eso, o barro, non? E a auga. O barro levantou todo, a agua levanta todo, dá volta a todo, Deuche a volta a todo, porque sí que é certo que, por exemplo, esos congeladores que tiñas aí estaban un enriba do outro, agora están ciscados por aí. sí, un estaba cheo de todo e mesmo así tirou con todo. Mi madriña, ademais de que isto, cando xa te pasara aí tempo, xa te entraran incluso animais aquí. Sí, aí dentro da cociña collín un pato. Colleches un pato, incluso peixes que tiñas aquí que me contabas antes. Un pato deses mudos, sí, un peixiño mirei unha vez que empezou, pero pequeno. Mi madriño, se que fixadevos a cantidade de agua que había aquí, cantidade de agua que deu tamén para rescates, porque un dos veciños que se achegaba agora aquí ao nos, que é Salvador, aí un veciño italiano que tes, tivo que ir a salvar unhas vacas, que biches ti, Ramón. Sí, aí no puente romano, iba a pasar por aí e mirei unhas vacas aí. Chamei, vin asunto deles porque a finca deles se lle prestaran para pastar as vacas e viñeron aí e viu a Guardia Civil, os municipales e tal, e sacaron a vaca, pero el tuvo que sacar a primeira. A primeira sacou una el con súas propias mans, meteuse aí como estades aquí todos os veciños xa preparados. E dice que caiu un par de veces e todo. Mi madriña, compañeiros, xa vedes o caos que se viviu aquí onte, o caos que viviu Ramón e todos os veciños para intentar salvar as súas casas e que non tivéramos ningunha desgraza, compañeiros.